O albergue Xoán 23 en Santiago de Compostela é unha obra social e solidaria que naceu como iniciativa da Orde dos Franciscanos. O seu fin é proporcionarlle aos máis desfavorecidos os medios que precisan para defenderse no seu día a día. Acollida nocturna, atención diurna, hixiene e roupa son algúns dos servizos que se ofrecen neste centro, mais un dos piares básicos da filosofía de Xoán 23 atópase na formación dos seus usuarios. O que intentamos un pouquiño é que a xente esta que temos no albergue teña formación. É dicir, ve moita xente que o mellor si está preparada, pero faltalle certas cousas para empezar a traballar. Que estamos nunha época moi complicada de encontrar traballo, entonces eu creo que desde aquí, a iniciativa que puxemos é intentar formalos. Informática, mozo de almacén, agricultura ecolóxica ou manualidades son algúns dos cursos que se imparten no albergue Xoán 23. Os seus beneficiarios son transeúntes ou persoas en teito, para os cales a formación ofrece un gran abano de oportunidades. Os cursos que temos, claro, primeiro insertalos socialmente porque vemos que hai unha carencia moi grande, pero ahora tamén hai un grupo de xente que se está quedando na rúa por este tema de crisis. E esta xente, hai xente que non necesita tantos apoios, sino si integrarse ao mundo laboral e que o facemos mediante formación. Lo que buscamos es trabajo para esta gente, que en muchos casos están viviendo en la propia calle, no tienen dónde vivir, no tienen dónde dormir, no tienen dónde comer. Bueno, es realmente penoso. Enma imparte cursos de cociña no albergue Xoán 23. Agora estivo a ensinar a un grupo de 10 alumnos os segredos da arte culinaria, achegándolles os coñecementos e prácticas necesarios para poder desenvolver esta profesión no mundo da hostelaría. Lo que tratamos de hacer es, en este caso, impartirles un curso de cocina, porque en la hostelería pensamos que se les puede aprovechar algo de ellos, porque aunque vienen de otro campo, pues la hostelería se les da bien y aprenden bastante en la cocina, preguntan, entonces es una posibilidad de encontrarles trabajo. Dentro de todo el abanico que tenemos ahora mismo de trabajo es el que pensamos que sí hay trabajo. De hecho, en este verano hemos colocado gente contratada y que se quedó ahora fija, pero gente que vivía en la dársena de Xoán 23, te hablo. Todas as clases que se imparten no albergue Xoán 23 teñen como finalidade a formación teórica e práctica dos seus alumnos, mais o centro tenta sempre ir un pouco máis alá e traballar cuestións como a autoestima ou o cuidado persoal. Tenemos que trabajar muchísimo con esta gente. Primero, tienes que trabajar con su apariencia personal, con su imagen, con su estatus, con todo. Es como si empezaras a recuperar algo que decías, bueno, esto valdrá, no valdrá. Sí, al final consigues que valga. E ante este tipo de iniciativas, a resposta sempre é moi positiva. Han respondido bien en clase, han respondido bien aquí en nuestra cocina y han respondido bien en las empresas. Han estado contentos con ellos y ellos con las empresas encantados, pues claro, los han tratado bien, han cambiado de imagen, verse con su uniforme, su gorrito, pues eso les animaba ya mucho aquí en la cocina. Na súa oferta de servizos, o albergue Xoán 23 está sempre atento ás necesidades dos seus usuarios, aproveitando as posibilidades que ofrece o entorno para potenciar as súas capacidades. Un exemplo disto é o obradoiro de lixado e pintura. Foi unha iniciativa que tuvemos ahora fai un mes ou dous, que sería un pouco ter o mantemento do centro. Como? Eles utilízano, eles que axuden a mantelo. Pois un sabe arreglar bombillas, pois veña, pois facemos isto e montamos un taller para isto para que lle enseñe aos outros, pois outro. E son os típicos manitas, porque aquí hai moitísima xente que manitas, que sabe facer mil cousas, pero que por vagancia ou por pereza ou porque non se lle di, pois venga, pois anímate, pois hai que hacerlo, pois non os fai. E un poquinho neste taller estamos enganchando así a xente, pero bueno, esperamos que vayan dando resultados. E todos estes proxectos son posibles grazas á axuda inestimable dun amplo grupo de voluntarios que aportan a cada actividade ilusión, ganas e empeño.
Bichedes as hadas, entonces as hadas son feitas por un grupo de voluntarias e estas hadas son unha maneira de que os usuarios se vayan enganchando día a día e son unha maneira de que a xente non este por aí tirada na rúa, sino aprendendo a facer algo que lle influe el positivamente, saber que ten que facer algo e que non pode estar por aí todo o día vagueando e logo está reunido con esa xente, con esas persoas, vai falando das súas cousas, o sea, é un pouco un apoio psicosocial. Manu é un perfecto exemplo de superación. El comezou a frecuentar o albergue e a aproveitar nel as súas capacidades artísticas, encargándose, por exemplo, do deseño gráfico da revista Trotamundos. Diversos artículos de viajes, por ejemplo, cuentos, cómics, eventos que ocurrieron en Santiago, lo de el Día de Santiago. Una página donde se pueden ver, o sea, direcciones web, que consideramos que pueden ser interesantes para los lectores y tal, ¿no? Pues una revista como cualquiera, solo que hecha por nosotros. Este mes a revista celebra o seu primeiro aniversario, logrando reunir e transmitir durante un ano as inquedanzas de toda a xente que nela participa. Ya llevamos con esta 7 y camino de hacer la 8, ¿quién le iba a decir? 1 año y 2 meses. Cuando parecía un sueño, pues se hizo realidad. E con este, os soños de aqueles que buscan unha vida máis digna poden achegarse un pouquiño máis á realidade grazas ao albergue Xoán 23. A través dos seus servizos, dos cursos formativos e da acollida que se ofrece neste centro, Xoán 23 traballa para que aqueles que non teñen nada poidan dar un pasiño adiante.